A biosfera é a parte da atmosfera de auga e chan na que se atopan os organismos vivos nos distintos ecosistemas. Chamamos ser vivo a calquera organismo que leva a cabo as tres funcións: nutrición, relación e reproducción. Nutrirse é extraer os nutrientes dos alimentos. Hai seres vivos que fabrican o seu propio alimento e logo existen outros seres que se conseguen os alimentos do medio. A función de relación consiste na capacidade de recibir información do medio e reaccionar ante a devandita información. Por último, a función de reproducción que serve para perpetuar a especie. A biodiversidade é a ampla variedade de seres vivos que habitan na Terra. Os biólogos clasificaron aos seres vivos en cinco grandes reinos: monera, onde atopamos as bacterias; protistas, por exemplo, de protozoos e algas; fungos, reino animal; el reino vegetal. Ao longo da historia da humanidade, o home valeuse da biosfera como sustento para a súa vida. Pescamos, cultivamos, cazamos, pero ás veces non actuamos ben e perxudicamos esta parte do planeta acarrexando problemas como a desforestación, a contaminación de ríos e mares, e extinción de especies animais e vegetais. Por iso é importante recuperar espacios naturais, promover leis que protexan o noso planeta. Pois non debemos esquecer que a Terra é un agasallo e debemos conservarla para os nosos descendentes. Na cortiza da Terra atópanse bosques ricos en elementos como madeira, goma, resina e leña, produtos útiles para a vida humana. Tamén está composta por sustancias naturais e seres vivos. É o elemento propicio onde se xeran os ecosistemas para a flora e a fauna, fontes de alimentos para a vida. O chan compónse de capas horizontais de distinto espesor. Ao facer a nosa biosfera, tentamos copiar fielmente estas capas. Nun bosque atoparíamos unha capa moi fina chamada leito, formada por restos orgánicos: ramas secas, follas, froita caída, animais mortos. Debaixo está o leito en descomposición que, grazas a bacterias e fungos, os restos orgánicos vanse descomponendo. Máis abaixo atopamos o humo, formada por material orgánico descomposto mesturado co chan. Estas tres capas fan posible a vida de plantas e animais. Baixando máis, hai unha capa mineral formada por area, arxila e fragmentos de roca, e por último está o subsolo, rico en roca ata chegar a roca nai. É a base de todas as capas. Pero que un ecosistema, un sistema construído por un ambiente físico, chan, atmósfera, nutrientes e as comunidades de organismos que viven nel. Cada comunidade entra en relación con outra e interactúa con outras comunidades de outras especies e co ambiente físico.
Por tanto, o conxunto de ecosistemas da Terra forma o que se coñece como biosfera. A xerminación comeza cando a semente se hincha debido á absorción da auga presente na Terra. Nun momento dado a hinchazón é tanta que a semente rompe e deixa sair a raíz. Primeiro, a planta nútrese con substancias almacenadas que se van esgotando. Unha vez que nacen as follas da planta, estas conseguen transformar a luz en nutrientes a través da fotosíntesis. Na nosa biosfera, puxemos primeiro unha capa de grava, outra de area e, por último, unha capa de humus con restos orgánicos que fará posible a vida para as nosas sementes. Reproducimos a estratificación do chan. Collemos grava, vertémola nun recipiente e lavámola. Unha vez seca, colocámola no recipiente que imos utilizar para o noso traballo. Hai que repartirla uniformemente por toda a base. A continuación, collemos a area e humedecémola con medio vaso de agua. Removemos ben e colocámola de maneira homoxénea encima de grava. Agora toca colocar a árbore que nos servirá de apoio para cando xermine nosa planta trepadora. E por último colocaremos turba enriba da area. Desta forma reproducimos a estratificación do chan, unha litosfera en miniatura. Agora podemos crear a vida na nosa biosfera. Para isto colleremos sementes de trébol e de convólvulo. Este o colocaremos ao redor da árbore, xa que se trata dunha planta trepadora e necesitará o seu apoio cando empeza a crecer. As sementes de trébol distribuirémolas na área restante uniformemente. A partir de aquí temos que regar as nosas sementes porque a auga é indispensable para todos os organismos vivos. As plantas absorben continuamente a través das raíces. Unha pequena parte utilízase como nutriente e a maior parte volve ao ambiente en forma de vapor. Tamén as nosas sementes necesitarán luz e aire indispensables para a súa vida.